Moi boas noites a todos e a todas. De verdad pedir disculpas por este urxencia de convocatoria, pero no proxecto mellora do filme de Benvido e do Seixal aí van todo, vamos, había unhas cousas que había que modificar, entonces convocamos este pleno baixo o seguinte orden do día. En primeiro lugar, hai que ratificar a urxencia da convocatoria. Non sei, aprobamos a urxencia por unanimidade. E o segundo punto, lógicamente, non trouxemos ninguna ata, porque non está elaborada. E o segundo punto é a aprobación e modificación do tratado do proxecto denominado Mellora do Filme de Vial, Benvido e Seixal e outros incluídos no POS Plus 2018. Sí, facemos a seguinte proposta. Vistas as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación, as obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos POS Plus 2018 publicado no Boletín Oficial da Provincia número 188 do 3 de outubro de 2017, visto que no pleno celebrado o 5 do 12 de 2017 aprobaronse os proxectos das obras incluídas no POS Plus 2018 e que se relacionan nesta táboa, visto que revisado o proxecto denominado Mellora do Filme do Vial, Benvido, Seixal e outros pola técnica municipal observáronse errores no trazado dos camiños obxecto do proxecto relativos fundamentalmente á falta de disponibilidade de algúns dos tramos proxectados. Propoño ao pleno da corporación, primeiro, a aprobación do proxecto denominado Mellora do Filme do Vial de Benvido, Seixal e outros tras as modificacións introducidas polo redactor do proxecto, tendo en conta que non se altera o presupuesto total do mismo e quedando, por lo tanto, do seguinte xeito. Mellora do filme do Vial, Benvido e Seixal e outros. Grupo de programa 153, a Diputación da Coruña achega 259.438,84 euros. O Concello non aporta nada, por tanto, se mantén esa cantidad. Por último, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Trátase, vistas a modificación, o único, sabedes a casa de José Fora. Ali va un muro de contención e a José Fora, non, como chama, este que está agora. Vale, non chama de Fora. Abaixo. Bueno, ali va un muro de contención, había un complexo de cesión e faltan dúas personas que están en Uruguai que de palabra decían que sí, pero como era unha finca de contención, eles agora querían que se fixera un papel ante notario dos que hai que vir as firmas e despois ali onde a casa grande outro chamo de Vilarinho o camiña por fora, dando a volta, ele pasa polo local social e vai ali por medio daquela carballeira. Aí tamén nos encontramos que hai un trozo diante da casa que estaba no catastro, como servidumbre desa finca. E esa finca agora ten a Fina Pérez, a de Cebeiro, que a comprou. E entonces, como non está no inventario, a técnica dixo que había que modificar eso. Todos eses, máis ou menos 13.000 euros que iban no muro e nesa zona, pasan a interiores de Vilariño e máis súbese o arreglo hasta o camiño da Correla de Portimaior que fixéramos que se arreglara antes para unir todo, para que quede e non se modifica os cartos, metese aí. E despois, seguimos sei que en diciembre estará o expediente de cesión feita, se verá, a finales de ano, sei que van Uruguai ou que van a poder
y entonces seguiríamos con eso, usaríamos cada cosa para ponernos para que quedara o camiño de fora feito, porque por dentro as máquinas do medio e eso non lle pasa. E é do que se trata. Pero eles quedaron de dar o permiso, non de... Non, pero faltan os do Uruguai, que eu non sabía que había familia en Uruguai, digamos que a familia en Uruguai dos sobrinhos. Sobrinho, vale. Ese é que estás a facer. E ten máis que os de aquí firmaron. Sí, os de aquí firmaban, pero cal é o problema? Que agora queren que se leve ao registro civil a modificación dos metros. E a Ana, a filha da medio que de que unha finca de explotación que hai que facer as cousas no notario, porque varía a oficina da finca, despois que claro, todo foi se decidiu aquí co arquitecto, pero aí é voluntade mas verbal, como todo eso, e foi así de rápido a cousa. Entón, cando se presentou o posto, non tiña ese permiso. Teñamos no pasado día 5 de decembro celebrou-se o pleno extraordinario do posto. O pasado 5 de decembro celebrou-se o pleno extraordinario do posto de Villafuente, no cal o noso grupo votou a favor por compromiso portugués, pero deixando moi claro que non faríamos os obras do sector, buscando a súa durabilidade e non votando granidos suficientes. Ademais de considerar que había outras obras máis prioritarias no noso concello, tal como levar a agua ás parroquias ou unha solución ao seu industria. Ainda así non votamos en contra, xa que consideramos que perder o posto sería unha responsabilidade. No punto que vostede nos presenta a modificación concretamente no rancho de Vilarín, desde Terra Galega preguntamos ese punto de reflexión. Acórdase que nos contestou vostede, dixo que o pleno municipal, que fose que sí, que tiña todas esas expresións. Incluso, eu recordo que no último pleno ordinario, celebrado o sábado 16 de novembro, nun robo que presentou o novo grupo por Vilarín, concretamente o número 10, vostede contestou-nos que tiña un proxecto moito máis ambicioso para ese lugar. Ese que non era tan ambicioso, xa que non cumpría con todo, senón hoxe non habría este pleno, que non teña posto caso non demás. Estes fallos ou erros de xestión, que son que por o seu mandato veñen a causa dunha mala planificación, porque eran sabidos todos nós, de máis ou menos, por esta data saen os planes de inversión e ocupación da región para os concellos, que saen todos os anos. Pero se houvese unha boa planificación, ou se tivese moi claritas as cousas, porque eu quería simplificar xa facendo os proxectos e vendo os posibles problemas que pudieran surgir, e non esperar a última, porque os proxectos a carreira e sen falar con todo. E despois, no segundo pleno, que vostede falara con todos os vecinos para ver as súas necesidades, sabemos como é o conto. O ano pasado as obras foron totalmente consensuais, e deste ano vostede volveu a afrontadas e puxemos uns caramelos, algún do todo presentados pola oposición, para que non levantásemos moito valor. O que estamos a ver xa non só falla o consenso, senón que agora falla a planificación para realizar as obras no longo día. Despois, non fai máis que dicir que esta oposición pon de trabas e paus nas rodas ao goberno municipal. Pero en cambio resulta que a oposición ten que vir a este pleno a arranxar os problemas que vostede ten. Agora hai que dar unha solución
está correcta de non prexudicar a impresión do post, o noso concello e non prexudicar os vecinos originais. Esperemos que mañá non haxa tampouco ningún problema que é o último de todo, e quede claro que o noso voto é favorável. Bueno, podemos que se os que nós posiblemente para mellor aplicar a concentraciones de emisións que hai un porcentaje que están incluidos nas cintas para a industria. Entonces, con el deseo de crecer, quizás no nombre de la infraestructura hay mucha falta, porque el 2% de medio de la finca son posiblemente para la explotación. Yo no sé si la falta, pero bueno, ya a nivel municipal, si era el centro, también será. Pablo, ya está participando en la estrategia municipal y era correcto y de cupos por los vamos a hablar de la edición o ya se puede pode ser algo de parte de comunicación, ya sé que luego sí que la comunicación está convencidos con lo que nos dijera tú que no había problema. Las autoridades que están relacionadas con la sociedad y creo que también tienen exigible que sea así también. Ahora, yo creo que se va a considerar si es verdad que están en acción, a ver si se va a su modo seguro para echar esa desviación de aliño, esa solución y que se van a mandar del consejo. ¿Votación? Vale, pues una vez no nada más levantamos la solución, reiteramos que consideramos los hechos de la buena festa sin felicidad a todos.